Rematados os traballos de restauración nos petróglifos de Os Ballotes en Bamio, Concello e Deputación puxeron en marcha unha actuación para recuperar e poñer en valor os gravados. A primeira foi a de toma de contacto, limpieza, baixo metodoloxía manual e retirada de entullo. Logo houve unha segunda fase que foi a da retirada de musgos, líquens e demais dirixidos polas restauradoras que formaban o equipo. Unha terceira fase de control para os desterres previos á instalación das pasarelas que estamos hoxe vendo, e logo unha cuarta que foi a de documentación dos propios elementos, dos petróglifos, creación de paneis, instalación deles. Finalizou a actuación, pero aínda queda traballo por facer en Os Ballotes. O equipo que se encargou da restauración asegura que a zona aínda ten moitos elementos por descubrir. Durante os traballos cunha pequena retirada dunha capa vegetal apareceron uns motivos, unhas combinacións con cazoletas impresionantes. E logo tamén aplicamos fotogrametría e tamén se localizou un novo cérvido con novas coviñas. Estou convencido que con unha intervención arqueolóxica planeada se vai enriquecer o conxunto. Dende o Concello aseguraron que recolleran a luva lanzada polo arqueólogo. Segundo o alcalde, non se descartan futuras actuacións para afondar na recuperación do conxunto. Isto todavía ten moito traballo por facer. Hai zonas que pertencen a veciños e hai que chegar a acordos con eles para que pasen a ser de titularidade pública para que se poida traballar o disfrute de todos, e ademais temos a tarea pendente que, repito, empezamos a traballar xa nese proxecto de pensalo, da necesidade de seguir excavando aquí. Alberto Varela tamén destacou a importancia de recuperar este espazo, ao igual que xa se fixo co xacemento do Castro Alobre. Para o rexedor, ademais da relevancia patrimonial, estes espazos tamén son un atractivo turístico.